Hola, ¿qué tal? Hola. Bueno, buenas noites a todas e a todos. Estamos hoxe moi en familia. Entón, como vedes, preside a directora do museo, María Ángeles Tilbe, e eu como comisario, simplemente unhas palabriñas. Esta é unha exposición que leva dende hai moitos anos, que a iniciou o profesor Juan Carlos Meana, recentemente falecido, e do que tivemos unha exposición monográfica magnífica no museo. E entón, dende entón, ao Museo de Pontevedra, sentilmente, foi colaborando connosco en facer este proxecto que principiou da seguinte maneira. Principiou, tiñamos un máster de arte e creación que daquela o alumnado que saía do curso anual que se celebraba facían unha mostra aquí no Museo de Pontevedra. Editábase un catálogo patrocinado, pagado polo Museo de Pontevedra, e dende entón vense facendo esa exposición. O rematar ao mestrado, ese mestrado que xa non continuou, cando diría a dirección do museo, plantexamos que era unha mágoa perder ese vencello entre facultade e Museo de Pontevedra, e entón o plantexamos dándolle unha viravolta. Xa, con ocasión do meu primeiro mandato, plantexamos o de, bueno, e por que non tamén que entre o profesorado no proxecto? E facemos un remix, exalumnado, profesorado, ou mesmo algún alumno que están en cuarto de Belas Artes. De aí nace dous proxectos previos. O proxecto primeiro se fixo no edificio Sarmiento e foron unos diálogos, e despois fixemos unha segunda edición na Fundación RAC. E esta é a terceira edición dese proxecto, xa digo, remix entre profesorado e alumnado. Desta volta, seguimos nesa mesma liña. E, ademais, coincidiu en esta ocasión que moito do alumnado agora é profesorado asociado, é dicir, están na escala máis básica, pero están iniciando os seus procesos de formación, de docencia na facultade, e creo que ademais son o profesorado que máis debemos coidar, porque, bueno, os que somos a maiores, pois xa vamos de retirada e eles veñen de inicio. E entón, desta volta é cando máis profesorado asociado temos na sala, e tamén eles e elas son exalumnos de Belas Artes, exalumnado de Belas Artes, na súa mediante parte. E iso, bueno, facía que puidésemos xogar as dúas bazas, profesorado, alumnado. En ese senso, bueno, hai outra cosa que a mí me parecía interesante. Eu sempre fui un partidario de que as xeracións son intercambiáveis, e que hai alumnado ou profesorado ou artistas moi maiores que son moi novos, e artistas moi novos ou moi novas que poden ser moi clásicos e moi antigos, no bo senso de antigos e antigas. E entón, eso vémolo perfectamente en esta exposición. A ver si concordades conmigo, porque si vedes, hai desde unha profesora xubilada ata profesores xa talludiños, maiores, ata unha exalumna que rematou o ano pasado cuarto de Belas Artes. De maneira que hai moitos anos de diferencia entre un alumnado e outro. Pero iso, bendita arte, non se percibe na exposición. Pode ser que a persoa máis maior da exposición resulte tan nova e tan novidosa como o rapaz ou rapaza máis nova da exposición. E esa bendición a que nos ofrece a arte de diferentes xeracións intercaladas, pareceme que é unha riqueza e que amosa esa vitalidade do Museo de Pontevedra en acoller
a aseraciones tan diferentes. Como digo, eso creo que é o máis reseñable do proxecto, e tamén hai outro elemento que organizamos Fátima Cobo, Maiseu, cando estábamos organizando o proxecto. Unha das cousas que tamén valoramos era que, claro, hai moita diversidade de linguaxes, moita diversidade de intereses, plantexamentos artísticos moi, moi dispares, porque a lógica e o tema da exposición é tan simple como campo de sementes, un lugar que xenera froitos, un sementeiro que crea novas plantas, que creo que eso é o catalizador. E entón, pero como eso é moi aberto, de eso dá lugar a unha falla, a un piñeiro, a un carballo, a diferentes tipos de plantas e de vegetación, pois eso tamén se ve aquí. Pero sí que agrupamos Fátima Maiseu como en dous blocos temáticos, o bloco de, digamos, máis figurativo, máis naturalista, e outro bloco, digamos, máis abstracto. Que máis podo contarvos para que previa a exposición? Outro elemento importante é que desta volta hai a artista máis maior e mesmo tamén unha homenaxe, que non conven esquecer, a profesora Berta Cácamo, falecida, e que temos dúas obras dela generosamente cedidas por dous profesores da facultade, precisamente. Decir que estas obras de Berta Cácamo tamén resultan particularmente interesantes porque son dúas obras de formación, dúas obras da súa época da Facultade de Belas Artes de Barcelona. Co cal, é significativo o feito de que elas valorase o suficiente como para ela, perdón, as valorase o suficiente para atesouralas e guardalas, e tamén combinan ben con esta exposición de xente moi nova, xente en formación, sementeiro, etc. En fin, María Ángeles Tilbe, parabéns polo teu novo e os novos retos que te plantees ao Museo de Pontevedra, e simplemente lembrarte unha cousa: tentemos por todos os medios continuar esta colaboración anual, porque creo que é moi rica para a cidadanía de Pontevedra e enormemente rica para a Facultade de Belas Artes de Pontevedra. Moitas grazas. Benvidos ao Museo de Pontevedra. Hoxe estamos vivindo unha xornada moi intensa, como está a ser toda a semana. Unha semana que nos está a dar a oportunidade de mostrar as diferentes facetas da actividade do museo. Este martes incorporamos unha nova obra á nosa exposición permanente. Onte presentamos cunha adaptación teatral dous manuscritos que se conservan no noso arquivo. Hoxe e mañá estamos desenvolvendo un encontro para reflexionar sobre a sostenibilidade no noso sector, e agora estamos aquí para inaugurar unha exposición temporal de arte contemporánea galega. Como vedes, afloran todas as accións que definen o museo, as de investigar, coleccionar, conservar, interpretar e exhibir. E aí este último objetivo corresponde Campo de Sementes 2, que imos inaugurar agora. Nesta exposición presentamos o traballo creativo, como ben decía o profesor Buxán, do profesorado e o antigo alumnado da Facultade de Belas Artes de Pontevedra. Aquí temos pezas de representantes das novas xeracións de docentes, como son Lucía Romaní, Sonia Tourón, Miguel Cuba, Carmen Laje e Xisela Franco, e outros máis veteranos, como Ignacio Pérez Jofre, Manolo Dimas e Elena Fernández Prada, ou a profesora xubilada Teresa Pajares. Xunta a elas, as obras de exalumnos como Juan Fontaíña, Maruxa Alonso ou do investigador Carlos Fer. Como contrapunto a esta producción dos últimos anos, como ben sinalabas hai un minutinho, hai un espazo para as dúas pezas realizadas a mediados dos 80 pola
chorada Berta Cácamo. Campo de Sementes 2, a terceira edición deste proxecto da Facultade de Belas Artes que arrancou neste mesmo museo hai 3 anos. Quero dar as grazas, José Manuel Buxán, decano da Facultade de Belas Artes e comisario desta mostra, a través da Universidade de Vigo, con quen colaboramos na realización desta exposición. Agradezco especialmente a súa disposición para que manteñamos estas vías de colaboración entre as dúas institucións, que desde Pontevedra traballamos as dúas institucións por ser referentes a nivel galego e máis alá. Por suposto que a colaboración do Museo ca Facultade de Belas Artes, como non podía ser de outra maneira, está sempre aí, sempre as portas do museo abertas para ela. Quero tamén darlle as grazas a todos os artistas que participan nesta exposición, porque as súas obras exhibidas nesta sala que agora imos abrir son unha suxestiva aproximación á diversidade de xeracións e linguaxes, como ben dicías, que se están a dar na arte galega. Benvidos e vamos a ver xa a exposición. Moitas grazas a todos.